Bueno, nada, benvidos e benvidas aquí a presentación de este libro de Roberto Mera. Teño aquí, isto está aí Emilio que ten todo mallado. Vou sacar isto para falar, senón do que despois falaremos devagar, porque antes imos ver aí un vídeo. Só quería decir unha cousa, bueno, gracias a Roberto por ofrecerme a presentar o libro que leín de moi bo gusto, logo falaremos del. E cando entrei aquí estaba pensando unha cousa. Resulta que eu non caín despois na conta lendo o libro, non? E que é bastante especial. Resulta que Alejandro Viana foi, se non me equivoco, o primeiro presidente da compañía de tranvías, non? Primeiro non. Non. Non, pero foi presidente. Presidente da compañía de tranvías. E estamos na sala tranvía e sabedes o tranvía que é importante para o Porriño, como está aí nesa foto. Entón temos unha conexión estupenda para arrancar. E nada, simplemente que antes de arrancar imos ver aquí un pequeno vídeo cortiño sobre isto que se chama un book trailer do libro. Bueno, ese é o vídeo que fixo tamén Emilio, que está ali. Esquecín citar tamén, non sei se alguén do círculo da directiva por aquí. Bueno, agradecerlle ao círculo tamén que nos cedera aquí a sala para presentar o libro, porque a presidente xa me dixo que non podía estar, xa nos comentar. Entón, bueno, o agradecemento tamén, porque ainda que non o pareza, por neste pobo non hai así moitas salas un pouco de tamaño que se pode facer isto decentemente. Non sei se o logo falaste baixiño. Seguro que falou baixiño. Sí, seguro que falou baixo e non proxecto ben, porque eu non son actor como Tatán, que está aí, entón non aprendín a proxectar aí. Bueno, o libro de Alejandro Viana, que escribiu Roberto Mera sobre o seu tío bisavó, non? Despois dunha investigación moi prolongada de moitos anos, pois é un libro que a verdade se lee moi ben. A min deume moito placer leelo, e é a historia de unha persoa que eu creo que é imprescindible na historia, eu diría casi recente, ou que formou parte casi da correa de transmisión de Galicia, do que deu despois, porque sin unha persoa como Alejandro Viana moitas cousas que viñan despois non terían pasado, sobre todo no exilio intelectual de México, que, como lle escoitei un día decir ao profesor, meu profesor e profesor de moitos miles máis, meu aprezado profesor Xesús Alonso Montero, o exilio galego foi
cuantitativamente moi importante, seguramente o que máis en Argentina, pero cualitativamente en calidade intelectual seguramente o máis importante sexa o de México, e niso ten moito que ver, sen dúbida, Alejandro Viana na salvación de moita xente que axudou a fuxir de Europa desde Francia cara a México, que é o que despois falará Roberto. Este traballo que fixo aquí Roberto, a min chama a atención unha cousa no traballo que fixo, que manexando tanta información en tantos anos de investigación logrou ser conciso nun libro escrito nun estilo directo, sin artificios, sin ornamentación, nin excesiva adxetivación, que é onde se mete a veces a xente que non debe meterse en xardíns, pero el non se mete, e ademais hai unha cousa moi importante que en toda a documentación que el manexou, creo eu que está moi ben editada e moi ben seleccionada, toda a correspondencia, todos os documentos, que non nos mete aí tochos grandísimos que seguramente podría ser, senón que vai ao concreto, donde se especifica cada cousa e donde fai como avanzar case a acción, non? Como se estuvera estruturado por capítulos, non? Quer dicir, sobre todo hai moita, digamos, relación epistolar, e a min gustame moito tamén estes traballos epistolares ben editados. Por certo, falando do exilio, recomendamos un libro maravilloso que non sei se lestes, que é a relación epistolar entre Eduardo Blanco Amor e Suárez Picallo, que está editado en Chan da Pólvora, que se chama Querido Eduardo, que iso que é unha maravilla, tamén das miserias todas que foi o exilio. E nada máis, só decir que estou aquí honrado de presentar este libro e honrado de honrar a memoria de persoas que contribuíron a isto que eu decía, ser a correa de transmisión do exilio e ser un pouco a continuidade do que somos, non? E para min isto é unha historia apasionante de España e dunha idea de España que se borrou porque imperou outra idea de España que é a que leva onde nos está levando con determinados partidos, a París, a Marsella, a África, a México, en definitiva unha peripecia vital e política que para min é fascinante neste libro, non? Entonces, nada, máis nada, foi a palabra aquí a Roberto, que é autor, e terá máis e mellores cousas que contar tamén. Bueno, bons días a todos e a todas. Moitas grazas por estar hoxe aquí. Eu estou sorprendido, tiña así as miñas dúbidas pola hora, non? Un sábado ao mediodía. E así algo pouco atípico. E para non ser nada que teña que ver coas tanxugueiras. Tamén. Bueno, para min, primeiro, grazas ao Círculo Recreativo Cultural por deixarnos este local para facer este acto, a Alfonso pola presentación. Para min é un placer a máis estar aquí porque moitos sabedes que parte da miña infancia foi aquí en Porriño e en concreto aquí no Círculo, non? Entón, bueno, sempre volver aquí un pouco volver a unha parte da miña vida, non? Eu, falando da miña vida, eu seguramente isto, para min, este libro é o máis importante que fixe na miña vida, non? Non escribir o libro, que tamén é importante, que a primeira que o fago e tamén unha experiencia nova, senón resucitar ao meu tío bisavó, porque realmente o traballo que fixen a mí me xenerou esa percepción, non? De resucitar a un morto, a unha persoa que estaba morta no sentido máis profundo da palabra, unha persoa que estaba totalmente esquecida a nivel social, a nivel xeral, pero incluso dentro do que era a súa propia familia, a miña familia, non? E todo o proceso de investigación foi como rescatalo, non? Dese esquecemento no que estaba sepultado e finalmente a publicación do libro xa é, digamos, o culmen dese proceso de resurrección, de traelo de novo a vida, non? Eu que non son crente, a veces penso, digo, bueno, realmente estaría moi satisfeito sabendo que estivo durante prácticamente 70 anos oculto e morto con mayúsculas e que agora, pois, de alguma maneira volva a vida todo o que fixo e a súa figura, non?
E por que se conseguiu a resurrección de Alejandro Viana? Bueno, pois por pura casualidade, como acontece moitas veces con todas as cuestións que teñen que ver coa memoria histórica nun país que digamos, sofriu e sofre unha anomalía democrática, que foi ese paso da ditadura á democracia, sin que houbera un traballo de reparación, de recuperación e de xustiza, e que levou precisamente a que incluso a día de hoxe ainda sexa polémico, non? Falar de memoria histórica, de reparación e de xustiza, non? Algo sorprendente a estas alturas. Como digo, foi de casualidade, porque todo o que se fixo nesta materia sempre foi a base de voluntarismo e do traballo das persoas que, por unha razón ou por outras, se preocuparon, se interesaron e dedicaron un tempo pois, a esa reparación e a esa recuperación de persoas e de figuras, neste caso como Alejandro Viana. Eu, dende moi pequeno, sempre escoitaba na casa do meu avó, cando íbamos a visitalo, que era o sobrinho de Alejandro Viana, sempre escoitaba falar do tío Alejandro. Sempre había un comentario, bueno, tío Alejandro, que fora deputado, entón, bueno, había como unha certa tendencia a presumir, ¿no?, de que tiveramos un deputado na familia, e sabía que morrera en México. Pero nada máis, sabía que era moi querido, porque de feito o meu irmán pequeno se lle puxo de nome Alejandro en memoria dese famoso tío Alejandro, e había máis Alejandros na familia que tamén tiñan ese nome por ese motivo. Pero sin adxetivación ninguna. Deputado, non sabía de que. E despois, ademais, co tempo, como souben que o meu avó fora a guerra no bando de Franco, eu tampouco tiña formación como para saber que daquela non se escollía o bando cando vivías aquí, non? E entón, pero me fixe un pouco prexuizo de que, bueno, o meu avó debía ser un pouco daquela corda, e como tiña tanto aprecio polo seu tío, pois o seu tío por aí andaría tamén. E, bueno, sería procurador nas Cortes franquistas, bueno, iría para México como tantos da familia que foron a emigración a América, e, por lo tanto, aí quedou a cousa. Ata que xa, pasados moitos anos, cando un ten e colle unha formación política, unha mínima formación histórica, un día de casualidade, e menos mal que se deu esa casualidade, pois, digamos, fixen a ecuación, se me encendeu aí unha luz, e dixe, vamos a ver, deputado, México foi o destino dos exiliados, así que foi ser deputado republicano. Preguntei ao meu avó, e efectivamente mo confirmou, dixe, de que era deputado? Pois era republicano. Entón, que foi? Auxilio a México, efectivamente. Bueno, confirmada esa hipótese, o meu avó sacoume unha carpeta que tiña ali guardada, de que nunca falara na vida. Estou falando xa de principios do 2000, eu xa tiña casi 30 anos, e, por lo tanto, xa pasara tempo, non? E sacou unha carpeta con algunha información que tiña el, manuscrita, algúns datos que ela anotara, algunha fotografía, e un recorte do Faro de Vigo, dos anos 90, donde se falaba sobre todo da vida de Alejandro Viana en Vigo, pero se comentaban algunhas pinceladas moi por enriba do seu papel no exilio e da axuda humanitaria. Moi vago, pero suficiente como para decir, bueno, aquí temos un personaxe na familia moi interesante, habrá que averiguar e sacar máis información, non? E a partir de aí, pois, decido iniciar ese traballo de búsqueda de datos. Primeiro, coas fontes orais. Lamenteime, evidentemente, de que se me encendera a salud tan tarde, pois se me podía ter encendido antes, porque xa na década dos 90 morrera bastante xente que tivera relación con el, que tivera trato con el, por temas familiares, xente de exilio. Pero, bueno, ainda así, o primeiro foi recuperar toda a información das fontes orais, que ainda había bastantes, sobre todo no ámbito familiar, empezar a buscar documentación tamén no ámbito familiar, atopei moitas fotografías, e isto é unha anécdota que sirve tamén para ilustrar esa desmemoria, esa falta de aprecio, non? Por determinadas figuras, ou esa estigmatización, non? Que tamén levou a moita xente a non querer falar disto, ocultar o que se tiña. Falando cunha sobrinha política del, me di que sí, que ten fotos, que ten un álbum de fotos, e digo se me pode dar facer copias das fotografías, e a veces non, vouche mandar o álbum, porque isto está aquí eso está aí nun fallado, e calquer día tiran con el, porque aquí non lle interesa a ninguén iso, non? E efectivamente mandoume un álbum de fotos, unha xoia de 50, 60 fotos de Alejandro Viana, dende os anos 10, 20, 30, hasta que morre no exilio no ano 52, non? Bueno, empezo todo un traballo de investigación, moitísimos arquivos, de toda a súa vida, o libro só é do 36 en adiante, logo explicaré por qué, pero dende 1877 que nace, e con 14 anos se vai a Vigo, bueno, o rastro documental que deixou foi espectacular, porque en Vigo fui descubrindo que fora un personaxe a nivel social, político e empresarial de primeira orde, e
e, por tanto, deixou un rastro espectacular a nivel, por suposto, de documentación oficial en todo tipo de arquivos, a nivel hemerográfico, nos xornais, estaba prácticamente a diario pola súa actividade social e política, e, bueno, foi aparecendo moitísima información, a que posterior ao 36 tamén moi dispersa, en Bilbao, en Salamanca, en Madrid, moitos arquivos en Madrid, en Galicia moitos arquivos tamén, en México, en Francia, e deixou pegadas por todas partes, non? Ese traballo foi avanzando e xa depois de 10 anos xa tiña unha cantidad de material cuantitativamente espectacular e cualitativamente tamén, e xa, bueno, teño a percepción de que tiña, digamos, como un puzzle moi amplo completo, non? Donde incluso había cousas que ao principio faltaban, había lagoas, pero que afortunadamente iban aparecendo moitas veces dunha forma moi curiosa e sorprendente, porque dentro das fontes de información hai unha que non é moi habitual para este tipo de traballos, pero que pola actividade del pois sí apareceu, que é a información bibliográfica, sobre todo de memorias de exiliados, non só de exiliados moi coñecidos de renome, senón persoas máis anónimas que ao chegar a América escribían as súas propias vivencias e as publicaban como autobiografías, e donde aí, pois, moitas veces, casualmente atopaba referencias a Alejandro Viana porque fora xente que tratara con él en Francia para poder marchar para América, non? De feito, nunha parte do libro, hai unha parte das máis épicas, digamos, cando escapa de París a Burdeos, porque os nazis están a punto de entrar na capital francesa, e aí tiña pouca información de que pasara en Burdeos, e o atopo nas memorias dun exiliado que se chamaba Ramón López Barrantes, que era o expresidente do Banco Exterior de España, que conta como chegar a Burdeos, vai ás oficinas dese servicio de evacuación onde se atopa con Viana e conta todo o que fala con Viana, o que Viana lle di, incluso pon en primeira persoa a Viana falando nas súas propias memorias, e me permite, pois, poñer luz nese punto escuro que tiña nesa parte da súa vida, non? Por tanto, moitísima información con orixes absolutamente variadísimas. A investigación, ainda que, digamos, arremata no 2010 no sentido de que aí empezou a escribir, non? Teño todo ordenado, empezou a redactar toda a súa vida, pero a investigación realmente non rematou e non creo que remate nunca, non? Porque ainda hoxe en día siguen aparecendo cousas. Afortunadamente, con todos os avances técnicos que hai, hoxe en día, investigar neste tipo de vidas é máis doado e che abre máis posibilidades. Antes ibas a arquivos onde sabías que polo tipo de fondos que había, pois podía haber información radio, pero porque xa tiñas ti unhas pistas que te orientaban hacia aí, non? E logo tamén, bueno, as búsquedas eran un pouco complexas porque fondos moi grandes, tiñas que ir mirando que partes en concreto podía haber documentación, información. Hoxe en día, coa digitalización dos arquivos, tanto públicos como privados, as búsquedas a través de internet son moito máis doadas, con palabras clave, entón eu periódicamente sigo buscando, non? A ver se aparecen cousas novas. E fago ben, porque de feito hai poucos anos, por exemplo, buscando, de repente me aparecen 30 cartas de Alejandro Viana a Bernardino Machado, que fora o presidente da República Portuguesa, que se tivera que exiliar a Galiza cando se produce o golpe de Estado e a dictadura, empeza a dictadura de Salazar, e se exilia na Guarda, e iso me permite descubrir que Viana era, ademais de moi amigo del, era como anfitrión de Bernardino Machado e de outros exiliados portugueses aquí en Galicia nos anos 30, non? Con as típicas postais destas manuscritas que estaban na Fundación Mario Soares, no arquivo Bernardino Machado. A mí nunca se me ocurriría ter ido a Portugal a ese arquivo a buscar esa documentación, porque non tiene ni máis mínima pista ni o máis mínimo indicio de que Viana tivera relación con este señor, non? E como iso máis cousas que siguen aparecendo ainda estas últimas semanas, me apareceron novas cartas a Giral, a outros persoeiros que se subiron hai pouco ás plataformas, porque, como digo, hai moita dispersión de arquivos, tanto públicos como privados, sobre todo da guerra civil e do exilio, non? Bueno, no ano 2010 aproximadamente, digamos, xa teño o puzzle aparentemente completo, ainda sabendas de que poden seguir aparecendo cousas, pero do que tiña non faltaba nada para poder xa, digamos, darlle forma a súa vida, non? E o que fago é redactar un traballo de investigación. Claro, ese traballo de investigación trasladado a este formato de libro, se se publicara así tal cual, serían, estos son 240 páxinas, estos serían sobre 1600 ou 1700 páxinas trasladado aquí.
e ademais con infinidade de citas a pé de páxina donde vou indicando de onde saco cada información. Se cada por de formación profesional eu teño que demostrar e probar todo o que digo, non deixar dúbidas sobre a veracidade do que se recolle no traballo. Iso obviamente estaba moi ben porque a maneira de ter a vida completa del, tive a sorte de poder ler ao meu avó que viviu hasta os 101 anos e tivo, por tanto, a oportunidade de saber como fora realmente toda a vida do seu querido tío. Pensar de que cando se produce a guerra o meu avó ainda tiña 23 anos, o sea, tivera moita relación co seu tío, pero durante un período moi pequeno, non, de tempo. Bueno, ese traballo, a partir de aí, surde xa a necesidade de decir, bueno, isto hai que darlo a coñecer. E máis alá de algúns artigos publicados en algunhas revistas, en algunhas publicacións de historia, bueno, había que ver a posibilidade de escribir un libro. E aí xurden, lóxicamente, dous retos, non? Ou dous hándicaps. Un é resumilo, porque obviamente eu o que non quería era publicar un libro extensísimo, que ao final o único que sirve para poñelo nunha estantería, que non o lea ninguén, xo compran os amigos e non pasa de aí, non? Ten moito interés seguramente para investigadores, como me pasou a mí, que atopei traballos destes moi densos que a mí se me foron útiles, pero a mí o que me interesaba era dar a coñecer a vida de Alejandro Viana e en concreto que fixera sobre todo depois da Guerra Civil, non? Entón había que resumilo. E resumilo, bueno, a mí me costa resumir, espero xe non dar exemplo, pero me costa bastante resumir as cousas, e máis neste caso, cando é un traballo interesante, onde hai unha componente afectiva, o problema é, bueno, e que recorto aquí, non? Entón, cada vez que recortaba, pois doíame, porque máis te quedas con esa sensación de que a xente se vai perder, cando isto se publique, se vai perder esta información, non? Bueno, ao final topamos unha maneira de conciliar as dúas cuestións que explicaré agora, pero se fixo ese esforzo, fixe un esforzo de resumir e, desde o punto de vista cuantitativo, se logrou, porque o libro ten unhas dimensións asequibles, non? Son 200 e pico páxinas. E despois había tamén o reto de cambiar o estilo, porque evidentemente o que tiña escrito tiña un estilo académico, un estilo moi denso. Eu, de estilo literario, nada. É dicir, eu o que escribo normalmente son moita nota de prensa e moitas demandas judiciais, pero fora diso non teño así grandes dotes literarias, e ainda que era consciente de que o traballo tiña un contido épico e un contido casi como de película, pois dixe, bueno, e como fago eu, no? Para que isto non sexa aburrido, ademais de ser curto, que sexa interesante. Bueno, a sorte que tiven, e non hai tanto mérito meu, como decía antes Alfonso, é un libro que se lee facilmente, non está ben que o diga eu, pero bueno, mo di a xente que o leu, e non son os amigos, que deses non te podes fiar moito. É un libro áxil, dinámico. Por que motivo? Bueno, por a sorte que tive cos materiais que atopei, non? Unha parte grande dos materiais son cartas del, cartas de outras persoas que se relacionan con el, documentos oficiais que tamén están redactados dunha forma, incluso documentos dos servizos secretos franquistas, etc., que ademais teñen unha peculiaridade que aínda facilita máis que o libro sexa entretido, non? E é que daquela xente non escribía como escribimos nós hoxe en día, non? Daquela escribían con un estilo literario, casi, non? Con esa solemnidade, tiña unha forma de escribir moi coidada, casi literaria, non? Entón, claro, un momento que afortunadamente me din conta e dixe, vamos a ver aquí, o que teño que facer para que isto sexa entretido é poñer a falar os protagonistas e que falen eles, e eu falar o mínimo posible. E eu simplemente ir conducindo, ordenar os materiais, de maneira que sexa áxil, efectivamente, que non sexan tostóns, que as referencias literais sexan as imprescindibles, e deixar que a trama discurra como foi realmente e que sexan os materiais os que se expresen, non? Bueno, así o fixen, e eu creo que o resultado é bastante bo, pero precisamente por ese motivo, non tanto por mérito meu, sino polos materiais que afortunadamente atopei. Incluso hai cuestións, o libro está todo documentado, é dicir, todo o que está aí ten base documental. Non quere dicir que aquí aparezan todas as referencias das fontes, porque senón sería tamén moi difícil de ler con pés de páxina continuos. Entón, as únicas fontes que se citan aquí expresamente son as que teñen que ver cos fragmentos literais. Pero hai moitas cosas que conto eu, que algún podería dicir, bueno, e isto por que conta isto? De onde saca este dato, esta información? Todo está baseado no traballo de investigación e ten fontes que se van poder máis consultar ainda que non estén no libro, non? Que en internet. Incluso, ainda que vexades algún tipo de expresión ou de referencia que poda aparecer
unha licencia artística que eu me tomo en absoluto. Hai unha pasaxe, por exemplo, onde se conta que era un día soleado e que collen o coche en Figueres para intentar escapar para Francia, que hai uns bombardeos na estrada, que se ten que... Cando poño que é un día soleado non é que eu me estou inventando, é porque nunha fonte oral que está ademais en YouTube colgada, esa persoa que estaba con Viana conta así, que era un día soleado, por lo tanto, eso está documentado, non? Bueno, para combinar, para completar, digamos, o que era a finalidade do libro, facer algo agradable, algo que permitira popularizar a figura de Alejandro Viana o máximo posible e que ao mesmo tempo recortar e non citar as fontes pois non supuxera tampouco, digamos, un sesgo no traballo, o que fixemos foi crear unha páxina web donde se pon toda a información, todas as fotografías e tamén o traballo de investigación. Non está ainda colgado porque estou unha hora depurando para que este ben encaixado co libro, pero en breve estará aí tamén, primeiro a disposición dos investigadores, que son os que máis lle pode interesar todo ese tocho, pero tamén de calquera persoa que por calquera motivo, despois de ler o libro, quera buscar ou simplemente comprobar que algo que se ve aí é certo ou de onde sae eso que se afirma, non? Eu vou vos ensinar aquí moi rapidamente, porque se tamén un pouco máis ameno isto, algúns exemplos de esta documentación que comentamos. Teño miles e miles de documentos, de cartas, moitas é certo que son de formulario, porque cando estaba en Francia pois había moito documento, moita carta que era para comunicar a concesión dun subsidio, para comunicar un embarque, que non ten máis valor que iso, era casi burocrático, non? Pero hai moitas que si teñen un contido que é o que se recolleron no libro. Bueno, estes son algunhas das cartas que falamos antes, a Bernardino Machado. Isto é unha carta a Alexandre Bóveda. Bueno, vai sirvendo no que vou comentando e tamén no libro como o círculo de relacións de Alejandro Viana era con muitísimos personaxes que todos coñecemos de sobra, do ámbito social, do ámbito político a nivel galego, a nivel do Estado, a nivel municipal de Vigo, e vos chamará sobre a atención como é posible que unha persoa que estaba nese círculo e que además tiña papéis importantes, seguramente casi ninguén te viera escoitado nunca na vida falar ni siquiera o seu nome, non? Ni siquiera te escoitado o seu nome e apelido, non? Isto é unha información, por exemplo, de cando ele estaba no Concello de Vigo. Ele teña moita relación con Portugal, cando organiza un partido entre o Celta e o Porto para recaudar fondos para un sanatorio en Portugal. Isto é unha entrevista en El Pueblo Gallego no 33, cando se presenta ás eleccións da Segunda República por Izquierda Republicana. Isto é unha carta a Martínez de Barrio, que era presidente das Cortes, donde propón a Amado Garra como embaixador en Lisboa. Algúns vos sonará Amado Garra, un dos principais agraristas do movimento agrarista que era de Pontarés, que Pontarés ten unha rúa, ademais. Isto é un documento xa durante a guerra, cando dous fillos dun sobrinho quedan orfos durante a guerra e ele é nomeado titor. Isto é unha ficha do Servicio de Evacuación de Republicanos Españois que ele dirixía en Francia. Isto é outra ficha xa de filiación de un refugiado, asinada por Viana, abaixo, vedes aí a Viana, que era a súa sinatura como director do SERE no 39. Esta é unha carta de Viana como director do SERE, das centos, ou casi miles de cartas que recopilei. Estas son unhas declaracións que fai Alejandro Viana en París ante os xornalistas no ano 40, cando empezan a ter problemas coas autoridades francesas, cando a policía intervén os locais, as oficinas deste servizo, sin cauta de documentación, de cartos, etc., donde ten que facer unhas declaracións moi diplomáticas para salvar esa situación. Esta é unha postal que lle manda a súa irmán xa dende Burdeos, cando xa están fuxindo dos nazis. Esta é unha carta xa del tamén dende Marrocos, cando xa conseguiu sair de Francia e empeza toda a súa odisea por África. Unha carta que lle manda, se non recordo mal, a Pablo de Azcárate, que era o embaixador da República en Londres, o ex-embaixador. Esta é unha ficha de inmigración da muller, cando chega a muller no ano 47 a México. Esta é a ficha del, cando entra como asilado político en México. Estas son algunhas das fotografías que antes comentábamos que conseguí recoller a través da familia. Isto é todo en Vigo xa, e coa súa muller, Josefina Dotras. Isto é da súa vida social en Mondariz balneario. Ele iba a moitísimos balnearios, que era onde iba xente, digamos, adiñeirada. Ahora explicaremos por que tiña esa posición económica.
en Mondariz Balneario. O que está ao lado dele aquí, moitos o coñeceredes de oídas, Cesario Corval, o doutor Corval, que en Vigo ten unha rúa, que era coñecido como médico dos pobres, era íntimo amigo de Alejandro Viana, aí está nun hotel en Mondariz Balneario. Isto é unha fotografía tamén dun encontro das directivas do Círculo Mercantil de Vigo e a Coruña, onde está el tamén aí, porque era directivo. Isto é a corporación que presidía o alcalde Gregorio Espino, onde Alejandro Viana era o tenente alcalde e era o motor dese goberno municipal. Aí estamos dous, Gregorio Espino a dereita, Alejandro Viana a esquerda. Isto nun acto oficial tamén con Alejandro Viana, está movido o círculo, pero bueno, é o da dereita. Un acto oficial en Vigo. Isto en Portugal, como dicía, tiña moita relación con Portugal. Isto nun balneario, entre os ríos. Isto en Mallorca, o que está no medio é Amadorarra, unha das poucas fotos que hai de Amadorarra, por lo menos en internet, hai moi poquiñas. O tema de publicar as fotografías agora é moi interesante porque, por exemplo, eu non sei quen é o señor da esquerda e probablemente sexa o mellor un personaxe coñecido, non? Entón, estas fotos é importante que estén publicitadas porque pode haber outros investigadores que lles interesa a eles e que ademais se permita a ti poñerlle nome e apelidos a moitas caras de persoas que salen estas imaxes. Bueno, isto é unha orla dos deputados da Frente Popular que saíron elixidos no ano 36, entre eles Viana, aí no recadro en azul están os deputados galegos, ali ampliado podes mirar Alejandro Viana, a Castelao, que é inconfundible, a esquerda de Castelao está Osorio Tafal, que foi alcalde de Pontevedra, que era íntimo amigo tamén de Alejandro Viana, a esquerda de Viana está Suárez Picallo, tamén sobradamente coñecidos por todos e todas. Ao principio no vídeo mirabades que había unha foto tamén onde salían moitos personaxes de pé. Ese era o acto de entrega do Estatuto de Autonomía o 17 de xullo, na víspera do golpe de Estado, en Madrid, o presidente das Cortes, onde salía Viana, salía Castelao, salían moitos deputados, salían os presidentes das deputacións provinciais, os alcaldes das principais cidades de Galicia, que foran a entregar o Estatuto de Autonomía a Madrid. Isto é, bueno, un artigo que revela como nos anos 30, porque isto é un libro que se chama Tratado de Viguismo, como nos anos 30 Alejandro Viana era supercoñecido en Vigo e era un personaxe moi apreciado, donde incluso pues, nos libros se escribía e se falaba del como un personaxe sobranceiro na cidade, non? Que tamén telo en conta para ver que pasa depois do 36, non? Como esta xente queda totalmente desaparecida, non? Para sempre. Estos xa son fotos del no exilio en México, aí coa súa muller. E isto é o que comentábamos antes, a páxina web, unha páxina modesta pero moi práctica e útil para a finalidade que ten, non? Que permite, pois, acceder á súa biografía, o traballo de investigación, a galería de fotos, o arquivo documental que iremos subindo, digitalizando e subindo moitos destes documentos e a información tamén sobre o libro e sobre as súas presentacións. Bueno, como decía antes, o libro conta a vida del dende o ano 36, pero él naceu en 1877 en Pontareas. Él nace nunha familia moi humilde e xa con 14 anos mandan para Vigo porque empezan a mirar que o rapaz vale, que ten capacidades, que ten aptitudes, e o mandan para Vigo a vivir e a traballar con unhas familias de Pontareas adiñeiradas, os Garra, Castellanzuelo, os Arbones, que eran unhas familias que tiñan negocios importantes en Vigo. Vai como dependente de comercio, xa monta unha asociación de dependentes, se empeza a mirar que ten inquedanzas sociais, e ao pouco tempo colle formación. Aquí hai cuestións curiosas, non? Porque naquela época os xornais tiñan aquilo que chamaban ecos de sociedade, non? Hoxe en día non hai, pero que neste caso pois permite saber cousas como, por exemplo, que se formou no círculo mercantil, en contabilidade, en cuestións empresariais, e efectivamente ao pouco tempo, xa con 20 e poucos anos, xa o poñen de xerente dunha empresa na que logo acaba sendo socio e conselleiro delegado, unha empresa con moi poquinhos socios, pero unha empresa moi potente e moi curiosa, que era unha empresa dedicada a comercialización e exportación de ovos, e que tiña case un monopolio da recollida de ovos na provincia de Pontevedra e no norte de Portugal, con delegacións en Matosiños, en Marensa, moitas vilas de Galicia, onde eles recollían os ovos dos produtores, dos pequenos produtores, e os exportaban a Inglaterra, Marrocos, etc. E curioso porque en teses doutorais sobre as exportacións do Porto de Vigo, despois das conservas e pouco máis, aparecen os ovos como que ten máis volumen nos anos 10
nas dúas primeiras décadas do século XX, o que ten máis volumen de exportación. E era a única empresa que había na zona. Eso explica como, efectivamente, ele conseguiu ter unha grande fortuna. Económicamente era unha persoa que vindo de nada, por iso o que poñemos no vídeo, non? Un home feito a sí mesmo, como consigue ser unha persoa adiñeirada de convertirse nesa persoa típica da burguesía industrial do primeiro terzo do século XX, que ao mesmo tempo que tiñan moitos cartos eran persoas con un nivel de compromiso social, de visión progresista, avanzada, en todos os ámbitos, no político, no social, etcétera, etcétera. Bueno, él a partir de aí se casa con Josefina Dotras, que é dunha familia de conserveiros, de xente que viñera de Cataluña para aquí nos tempos da Salgadura, se convirte tamén en conserveiro, representante da directiva da Asociación de Conserveiros da Ría de Vigo, é representante dos exportadores de Vigo, en xestións diante do Estado, para intentar mellorar as condicións do Porto de Vigo. Bueno, empeza a destacar moito todo o que é a vida empresarial, acaba sendo presidente de Tranvías Eléctricos de Vigo nos anos 30, e un dos promotores do estadio de Balaídos nos anos 20. Bueno, él, como digo, amasa unha fortuna importante ao cambio, e isto tamén son cálculos, bueno, estimados, pero que sirven para ter unha idea orientativa. Él nos anos 30, no 36, cando a Garda Civil fai un informe do seu patrimonio, o patrimonio que ten o cambio, hoxe en día sería aproximadamente 3 millóns, 4 millóns de euros. O sea, era unha persoa moi ben posicionada económicamente, que se codeaba cos Curbera, cos Fadrique, con todas esas familias que xa tiñan, digamos, un apelido de rancia molengo e unha situación económica moi potente, non? Bueno, dicía que os cálculos fixemos con cuestións tan curiosas como que, por exemplo, o meu avó recordaba cando o meu tío bisavó saiu elixido deputado, regaloulle o primeiro soldo de deputado, mandoulle un sobre, eran 1000 pesetas, non? No ano 36 eso era o soldo dun deputado en Madrid. Bueno, ademais do tema económico empresarial, el tamén, no ámbito social, é unha persoa moi relevante en Vigo. É fundador do Ateneo, é cofundador con Portela Valladares e 8 máis del Pueblo Gallego, que se convirte dos principais e dos xornais de máis calidade que tivo o noso país naquela época. É o primeiro conselleiro delegado del Pueblo Gallego, é fundador do Ateneo, é presidente do Círculo Mercantil de Vigo, que daquela era toda unha institución na cidade. Monta tamén, se lle fan homenaxes en Vigo a él, ao Dr. Corbal, e deciden montar varias fundacións de apoio á infancia para destinar eses cartos que se recadan neses actos de homenaxe. Era unha persoa, obviamente, moi altruista. Ese tipo de empresariado que tiña esa visión de que debían devolver á sociedade o que a sociedade lles dera a eles como emprendedores e como empresarios, portanto, moi sensibilizados coa vida dos demais e, sobre todo, das persoas con unha vida máis difícil, non? Bueno, no ámbito político, el xa, tamén moi novo, métese xa no movimento republicano de Vigo, no ano 23 ou 26 é teniente alcalde no goberno de Gregorio Espino, é realmente o motor do goberno, na prensa está todos os días aí como o motor do goberno, nas liortas coa oposición. Gregorio Espino era máis a figura institucional e ele era o motor dese goberno. Gregorio Espino dimite, el queda de alcalde durante varios meses, a xente quere que siga de alcalde, pero el tamén renuncia por os mesmos motivos que Espino, non? Con que tiña unha íntima amizade. Xa nos anos 30, no ámbito político, el se convirte no presidente de Izquierda Republicana, o partido de Manuel Azaña, na provincia de Pontevedra, ten moita relación cos galeguistas, participa en actos o 25 de xullo en Vigo con Castelao, con Valentín Paz Andrade, intervindo tamén el neses actos como representante de Izquierda Republicana, porque había unha boa relación entre as dúas forzas políticas nos tempos do estatuto, non? Do referendo, e acaba sendo deputado no ano 36, cando se presenta na candidatura da Frente Popular, tamén con Castelao e moitos outros moi coñecidos, sale en febreiro 36 elixido deputado. E chegamos entón a xuño do ano 36, cando se plebiscita o Estatuto de Autonomía, e el ven a Vigo o 28 de xuño para votar nese referendo, e o día seguinte regresa a Madrid, non? E vos conto toda esta parte anterior ao 36 porque no libro se liquida en 3 páxinas, son 2 páxinas dunha forma moi telegráfica para contextualizar, sin entrar en moitas fonduras,
porque sería imposible se non teníamos un libro de 500 páxinas, pero é importante ter isto presente para entender o que logo se conta no libro, non? Quen era Alejandro Viana no ano 36, cando se empeza a contar a historia? Viana era unha persoa que tiña casi 60 anos, o sea, non era un rapaz en ese momento. E máis, el se mete xa en políticas, en niveis de deputado, e o di en alguna entrevista, porque naquela época o concepto da política, da participación política non tiña nada que ver co actual, non? E el se mete en política e el mesmo di, para ele como, ainda que era ateo, di que é como un símbolo sagrado, non? A acta de deputado. Para ele é como colofón a toda unha vida, non? Donde eles xa teñen a súa vida arreglada, xa conseguiron de todo no ámbito persoal, social, etc. E iso como unha cousa honorífica, non? E como unha oportunidade de, como dicía antes, de dedicar unha parte do seu tempo aos demais, a mellorar as condicións de vida do resto da xente, non? E aportar todo o que podan aportar de forma casi altruista en favor do ben común, non? Bueno, el chega aquí o 28 de xuño, vota e o día seguinte se marcha para lá. O último que se podía imaginar, obviamente, é que non iba a volver nunca máis a súa casa, que non iba a pisar nunca máis o seu fogar, que non iba a volver nunca máis a súa cidade, nin o seu pobo natal, Pontareas, onde iba todas as fins de semana, que non iba a volver a ver na súa vida a moitos dos seus familiares, a moitos dos seus amigos, dos que logo nas semanas seguintes, nos meses seguintes, se vai enterando de como morren. Moitos deses que salen con el na foto entregando o Estatuto de Autonomía, nos días seguintes son asasinados aquí en Galicia. Eran amigos, moitos íntimos amigos de todo ese periplo vital xa de 60 anos, non? Era o último, como digo, que podía imaginarse, o último que podía pensar é que iba a estar 11 anos separado da súa muller, hasta que se volven a reencontrar en México, non? E a partir de aí, entendendo o que pode supoñer como trauma ou como impacto ese choque, esa vida truncada, nos ademais ahora falamos disto sabendo como acabou a historia. Isto temos que engadirlle a componente da incertidume dende que empeza a guerra, que día a día non sabes que vai pasar mañá, non? Durante a guerra el está aí sempre ao pé do cañón, participa en todas as sesións de cortes en Madrid, en Valencia, en Cataluña, sempre ao goberno, en moitísimos movimentos de galegos que están tamén na guerra nesas cidades, incluso participa nas cortes máis, na sesión de corte máis dramática, a de Figueres, nos sotos do castelo xa con bombardeos, en febreiro do 39, que xa hai solo 50 deputados nesa sesión, dos casi 500 que eran, ele é un deles, os que está aí con 3 galegos máis, entre Suárez Picallo, e nos días seguintes xa todo se derrumba, hai que escapar, el cruza os Pirineos, con 500.000 persoas máis que atravesan a Francia, e nese momento pues, tamén podemos preguntarnos, bueno, que necesidade tiña el de quedarse en Francia? El tiña, afortunadamente, tiña patrimonio en Portugal, é dicir, el pudo salvaguardar os seus recursos económicos da unha parte importante da actuación dos franquistas, que algo si lle incautaron, pero bueno, tiña capacidade de sobra para marcharse para México, donde xa tiña, por certo, 2 sobriños que xa se exiliaran, non? Pero el decide quedarse en Francia. Bueno, o nomean inicialmente xefe dun servicio, xefe dunha sección do Servicio de Evacuación de Republicanos Españoles, que é a sección, o Servicio de Migración, que é o que se encarga de organizar o tema dos barcos para empezar a sacar exiliados. Pensade que cando se cruza a Francia, que é unha parte bastante descoñecida, seguramente incluso da xente que está máis metida na política, na historia, que é algo que ten de bo libro, ¿no? Que contextualiza e dá información sobre cosas que son moi descoñecidas. Eu teño amigos que saben bastante disto, pero que sorprendeu, non sabían que no momento que se cruzou para Francia, que se meteron a xente en praias con 90.000 persoas, con alambradas e pouco máis, e que non tiñan nin idea, e bueno, se exiliaron, bueno, conseguiron escapar e fixeron a súa vida. Non, e que ainda houve un sufrimento incluso a veces maior que o que fora o soportado na guerra, non? 90.000 persoas, moitas morreron neses campos nas praias francesas. El empeza con ese traballo de xestionar os embarques, é o que pon en marcha embarques tan coñecidos como Sinaia, o Mexiqué, o Ipanema, o Winnipeg, que é un barco que se fleta co goberno chileno. Viana está no porto de Burdeos con Pablo Neruda, os dous, ali xestionando o embarque de 2.000 persoas para mandar para Chile. Bueno, fai un intenso traballo durante todo o ano 39, a él o poñen tamén, o collen como referente e delegado
organizacións sociais galegas que hai en Estados Unidos, en Buenos Aires, en Argentina, para que tamén xestione a saída en barcos de liña regular de exiliados que os seus parentes pois mandan os cartos e Viana que se encarga de localizalos, de darlle os visados, as pasaxes, etc. Non? Mas durante o 39, a finais do 39, Osorio Tafal, que era o que estaba de director do servizo, ainda que teña un papel máis institucional que activo, se marcha xa, e Negrín, que era o presidente do goberno da República, no exilio, decide nomear a Viana xefe xa, director xeral de todo o servicio de evacuación. Xusto cando é nomeado, empezan a máis os problemas cos franceses, intervencións judiciais, intervencións policiais, teñen que estar declarando no xulgado investigados polas actividades, para saber a procedencia do diñeiro. Pensade algo que tamén é moi sorprendente e meritorio, que nunca se ten abordado ni valorado na súa xusta medida, como un goberno derrotado é capaz noutro país de montar toda unha estrutura impresionante para atender a centos de miles de persoas, darlle subsidios, atención médica, atender os mutilados de guerra, alugar castelos, albergues para meter a xente, pagarlle a familias francesas para que acollan a persoas, xestionar a localización, porque os franceses dispersaron os homes, os meteron nas praias, as mulleres, os nenos vellos os mandaron por zonas diferentes do país, a xente perdeu o rastro uns con outros. Ese goberno foi capaz, co famoso oro de Moscú, ese que se sacou na guerra, foron capaces de montar unha estrutura que nin hoxe en día se ve que pase cando hai movimentos de refugiados que está ainda hoxe en día a orde do día, como ben sabemos, non? Bueno, el, como digo, se pon ao frente do servicio, ten que sortear todas as dificultades francesas, actuar xa casi nunha sorte de clandestinidade para seguir mantendo esa actividade de apoio aos refugiados, e chegamos así a xuño do ano 40, cando xa os alemáns entraron en Francia, se están aproximando a París, e aí, pois 2 días antes, el marcha de París cara a Burdeos, con boa parte da poboación parisina, que escapa dos nazis, chegan a Burdeos, aínda fletan un último barco neses días en Burdeos con 500 refugiados, onde se marcha casi todo o persoal que aínda quedaba en Francia dese servicio, pero el non marcha. El aínda se queda ali, xestiona o alochamento de Negrín, do ministro de Facenda, de Casares Quiroga, co que tiña tamén moita relación. Eses 15 dirixentes que incluso intentan que Azaña marche, e Azaña decide que porque xa está enfermo, está xa nunha situación que non quere marchar, consigue marcharse tamén unha cosa moi rocambolesca nun barco escondidos con identidade falsa, e el tampouco se marcha, se queda en Burdeos. Non sabía moi ben o motivo, hasta que un día atopo nun libro que se publica de correspondencia co embaixador de México en Francia, que era un país que lle daba unha certa protección aos refugiados e aos exiliados, atopa unha carta de Viana ao embaixador donde explica o porqué. E o porqué é moi sinxelo. Di que decide quedarse no momento que os alemáns toman incluso a cidade de Burdeos, porque considera que a súa obriga é seguir axudando os refugiados que todavía permanecen en Francia, non? É dicir, un exemplo de valentía e de coraxe impresionante, porque evidentemente ninguén lle va a reprochar que se marchara como marcharon os demais para non poñer en risco a súa vida, porque pouco máis había seguramente que facer, non? Decide quedarse aplicando esa máxima de que o capitán é o último en abandonar o barco, e se queda ali sabendo que vai a arriscar a súa vida, e efectivamente aos poucos días empezan os secuestros da Gestapo e da Falange, moitos deles moi coñecidos, como de Compáis, o presidente da Generalitat, ou non fai falta ir tan lonxe, o Fernández Vega, José Antonio Fernández Vega, o doutor Fernández Vega, que era de Ponteareas, que era amigo del, que fora gobernador civil en Málaga, que é secuestrado, enviado a España, e 2 anos despois é fusilado por os franquistas, non? A él tamén o intenta secuestrar, está tamén documentado, afortunadamente consigue eludir ese intento de secuestro, se esconde, cruza Francia de oeste a leste hasta preto de Suiza, e aí queda escondido durante un tempo, agardando a ver si os mexicanos, co goberno francés colaboracionista dos nazis, dá unha certa protección e se pode conseguir embarcar e sair. Consigue finalmente un embarque dende Marsella, e o que tiña que ser unha viaxe de 15 días para chegar a Buenos Aires e rematarse con toda esta odisea, se acaba convertíndolo de novo nun periplo épico por África de prácticamente un ano. Unha viaxe prácticamente dun ano, dende xaneiro do 41 ata novembro do 41, donde teñen que estar vivindo no barco durante 5 meses en Dakar, dentro do barco, en condicións dificilísimas, e donde ele, ademais, volve de novo a exercer
como valedor dos refugiados, cos seus contactos cos mexicanos en Francia, cos republicanos en Inglaterra, conseguindo incluso cartos para soster e axudar a supervivencia desas 200 refugiados que van nese barco con centos de xudeos e de persoas de outras nacionalidades tamén que fuxen de Europa, non? E se convirte de novo, como digo, noutra odisea. Bueno, como vedes, bueno, xa casi fixen spoiler no libro, pero hai moitas cousas que non contei, que están no libro, están aí todo explicado, pero como vedes, visto, parece sorprendente, non? Que non se soubera nada desta historia, non? E deste personaxe. No libro se fala, un pouco comercialmente, non? O Schindler galego, non? Porque é certo que vos se buscades en internet, pois tedes o Schindler mexicano, que foi Gilberto Bosquis, con quen el tivo moita relación, que era o cónsul en Marsella. Está o Schindler portugués, Aristides de Sousa, que era tamén diplomático portugués, que axudou aos xudeus en Francia, pero que eran dous personaxes que traballaban baixo paraguas diplomático dos seus propios estados, non como eles que estaban casi nunha especie de semiclandestinidade, traballando daquela maneira en Francia e logo coa persecución xa dos alemáns e dos franquistas, non? Entón, evidentemente hai moitos Schindlers e outro día un amigo historiador me comentaba con gracia, pero tamén con razón, dicía, bueno, eso de que Viana é o Schindler galego non é moi correcto. En realidad debería que decir que Schindler é o Alejandro Viana alemán. Primeiro xa por razóns cronolóxicas, porque é posterior a Alejandro Viana, non? A primeira actuación é a que fai Viana. E segundo, porque, bueno, postos a mirar a comparar, pois habría que facer comparacións de outra maneira, non? Bueno, o certo é que o que non deixa de reflexar todo isto é a anomalía democrática que ten o que sofreu o Estado español, non? Esa transición mal feita e que a estas alturas, estas historias, si se coñecen sexa por pura casualidade, porque a mí un día se me encendeu esa luz e fixen esa ecuación casualmente e a partir de e porque o meu avó tiña algo ali guardado e porque entón decido empezar a investigar e a cantas historias haberá como estas que non se rescataron e mellor non se rescatarán nunca. Se eu non tivera feito isto e non é porque se o mérito meu, senón por poñer de manifesto esa anomalía, se eu non tivera feito isto tería quedado esquecido para toda a vida e para sempre, non? E eu creo que ademais de rescatalo porque é un acto de xustiza tamén é unha forma de tamén termos referentes dunha época que foi cortada polo SAN, donde despois, pois, como todos sabemos, pois todos estes referentes, os que se salvaron, evidentemente, se foron para auxilio, digamos, a súa pegada, na maior parte dos casos, salvo casos moi coñecidos, no que hubo un mantemento da súa vida, da súa historia, dos seus valores, do seu legado, na maioría dos casos, pois, en absoluto, non? Incluso dentro, como vedes, das súas propias familias. Bueno, Alejandro Viana non ten a día de hoxe, obviamente agora vai non ter, en breve non ten ningún recoñecemento en ningún lado, a pesar de que, como vedes, non só a historia da súa propia vida, sino con quen se relacionaba, son persoas todas que teñen a súa rúa, o seu recoñecemento, Gregorio Espino, Amado Garra, Suárez Picallo, calquera, de todos os que formaban parte do seu entorno, e agora, evidentemente, é o momento de que tamén se lle faga ese tipo de recoñecementos. Pero realmente os recoñecementos máis alados simbólicos do nome dunha rúa, que logo moita xente non sabe nin quen é a persoa que ten dedicada a esa rúa, o máis importante, efectivamente, é dar a coñecer a vida a través dun libro. É certo que hoxe en día os libros xa non están de moda, non sei se estiveran moi de moda, pero hoxe en día estas cosas chegan máis co audiovisual. Fixemos este book trailer, a ver se logo alguén se anima a facer a película. Aquí o problema é que non temos un Spielberg ou alguén que teña un interés especial en facer a película sobre o exilio, sobre a guerra civil, que ainda está pendente, non? Home, este é unha boa historia, non sei ti que eres máis entendido que a mí na materia. Cara. Si ves material moi cara, porque para facer unha produción deste tipo, pero bueno, isto se fora seguramente noutra sociedade, noutro país, xa se tería feito hai moito tempo, non? Entón, bueno, pois nada, eu remato con isto, agradezovos a vosa presenza hoxe aquí. Teño que agradecer tamén a Belagua, a editorial, que apostou por publicar o libro, que hoxe en día tampouco é fácil, que as editoriais é moi difícil manter unha editorial e sacar libros adiante, que decidira, como digo, apostar polo libro con ilusión e facer un bo produto. Eu, polo menos, sin ser moi entendido na materia, creo que o libro, na presentación, na maquetación,
está moi ben, moi bonito, moi acorde coa historia que se conta nel, non? Entón, moitas grazas pola vosa presenza, porque coa vosa asistencia a este acto, de unha maneira tamén me estades axudando a resucitar o meu tío bisavó Alejandro Viana. Moitas grazas. Bueno, non sei se queredes facer algunha pregunta a Roberto tamén, que aproveitando que está aquí, bueno, citaches o de bueno, que dos campos de concentración en Francia. Tamén quería citar aquí a Tatán e a súa irmán que están aquí, que recentemente se publicou un libro na editorial Galaxia que son as memorias increíbles do seu pai, que se chamaba Santiago Rodríguez Salinas, que se chama IOTP Barraca 16, e bueno, ese libro estuvo inédito durante 3 décadas casi, e agora está editado. Eu creo que entronca moito ese libro tamén con esta historia de Alejandro Viana e co que acabas de contar, non? Pois sí, a verdade, nos, en realidade, na familia, tivemos a facilidade de que a historia que se publica ahora do meu pai foi escrita por ele. E admiro o traballo de Roberto, porque tratar de encaixar todas as pezas, non, para consolidar o libro e contar a historia de Alejandro Viana, que me parece super interesante, ademais, dun galego na diáspora, dun galego que, bueno, que na época de... Todo hai que decirlo, porque estes pequenos actos o que celebra Xosé, tanto que fixemos nós, tanto o artigo de Pato, entronca un pouco con unha memoria, por exemplo, que teño aquí ao lado de Raúl, ¿no? Que gracias a eles se foi comunicando aos poucos e entre as persoas, non a nivel político grandioso, que a veces os lemas pérdense e falamos da memoria así, e falar destas pequenas memorias que nos fan creer na verdadeira memoria. Gracias a Raúl, por exemplo, eu descubrí, desde que estou con Blanca, por exemplo, e coa familia, que xa son familia, descubrí moitísimas cousas, por exemplo, que na miña casa o meu pai, que conta esta historia, nunca non a contara, ou tiña medo a contada, hasta que nos anos 80 abriuse e decidiu escribir el mesmo todo o que pasara. Desde a entrada en Portbou a Francia, as praias que ti comentaches, onde estuveron morrendo de fame e morrendo moitísima xente, ata que decidiu voltar a estar coa súa nai, que era de Madrid, pero que xa estaba en Galicia, cuidando do seu compañeiro que estaba na illa de San Simón. É dicir, todas estas pequenas historias, non, que, por un lado, por exemplo, Raúl a mí fixo crear moita conciencia desde fai algúns anos xa, acudindo aos actos que celebrades na Volta da Moura, el Tui, que todo o que aconteceu aproximoume moito a todo isto, non? E as memorias do meu pai estaban escritas na casa, estaban con nós e as repartíamos entre amigos, parentes e coñecidos. E creo que gracias, non vou a estender moito máis, porque quizáis xa falei con Pato a posibilidade de facer aquí unha presentación un día tamén do libro, e quizáis todas estas pequenas historias son, a mí, emocionan moito e creo que nos acercan a todos a verdadeira memoria necesaria, non? A máis próxima. Porque na época de Fraga, por exemplo, o que intentaron foi borrar do mapa todo este tema. No caso, por exemplo, da illa de San Simón, que intentaron que todo o que había acontecera desaparecera por completo. De feito, cando Jesús Pérez Varela, que era Redondela, foi conselleiro, o primeiro que intentou foi enterrar todo o que acontecera aí, facendo
unha estatua do Capitán Nemo porque era o que priorizaba para evitar que se falara precisamente de todo o que aconteceu na illa, non? E creo que, bueno, eu non vas a estender agora máis, simplemente felicitarse porque realmente é un traballo importantísimo que fixeche de encaixar todo para contar a historia de Alejandro Viana, que eu particularmente non desculpo agora. Pois moitas grazas. O fío do que está comentando Tatán, o libro tivo unha virtualidade que eu me pasaba pola casa que podía acontecer iso, e é que nas últimas semanas contactou conmigo xente nova, máis nova que a min, bastante máis nova que a min incluso, que a raíz de ler o libro e comentarlo na casa, se enteraron polos seus pais de que si resulta que o tío avó do meu pai non sabemos que pasou con él, e a 3 ou 4 persoas xa tiven que axudar con cosas moi básicas a buscar información en pares nos arquivos españois, nos arquivos da base de datos dos represaliados do franquismo, dentro do pouco que hai, pero que hai cousas que se pode buscar con facilidade que non teñan nin idea, e se levan de repente a sorpresa de que aparecen documentos, non? Do seu parente e tal, e suscitou, por un lado, en xente nova que non tiña nin idea no ámbito da súa familia de que tiñan persoas que pasaran por situacións desta índole, e tamén en que os seus pais ou os seus avós pois rememoraran e sacaran un poquinho a luz esas cousas. Estamos falando 50 anos despois prácticamente de que rematara a ditadura, non? E ainda están acontecendo estas cousas, e o libro tamén tivo esa virtualidade agora de sacar a luz certas cuestións en certos ámbitos familiares, non? Que é algo que me chamou a atención tamén. Eu, despois de oír esta historia, que a verdade que non tiña ni idea, como a maioría da xente non tiñamos idea, porque non fomos educados nese aspecto, pero con respecto a ti, digo, bendita sea la rama que o tronco sabe. Entendes? Seu meu agradecimiento a ti por recoller toda esta historia. Muchas gracias. Tú, cantos archivos foches ti de cantos sitios? Arquivos... Ti foches a México, Francia, todo eso? No, a México non fun, a Francia tampouco, pero tiven que me buscara e me atopara cousas buscándoos buscando eu primeiro por internet o que eran os fondos. O sea que moitos. Bueno. Podes comentar que hai libros ali que teño... Bueno, sí, hai libros aquí a venta e está o autor para firmalos, entón rematamos, non? Sí, porque se non van ser horas hai que tomar o vermut e dá tempo para os comer. Moitas gracias. Simplemente pensade que cando vexades moita xente, moitos exiliados, Arturo Souto, Luis Soto, Carlos Velo, Florencio Delgado Gurriarán, que se dedica este ano ás letras galegas, saíron en barcos que xestionou Alejandro Viana, como Sinaia, Ipanema, etc. Serafín Ferro. Tú sabes a historia de Serafín Ferro?